Osmaios. Ignacio Vasallo. Pab Miudiño. Como en moitos lugares de Galicia, o mes de maio comeza en Ourense cunha festa de loanza á primavera. A Rúa do Paseo amence coa cor verde do musgo, o principal elemento destas esculturas populares coñecidas como maios. Enrique é mestre de historia e coñece ben esta tradición. A festa dos maios, como a temos hoxe, é moi reciente, pero a festa dos maios empezou nunha época moi primitiva. Desde que o home empezou a ser campesiño e gandeiro, e desde que o home necesitou protección dos deuses e dos espíritus para as súas recolleitas, para os seus froitos, para os seus animais, para a súa facenda, para a súa muller, para os seus fillos, desde entonces o home fixo todos estes ritos para dar gracias a eses numes da paganía primeiro e os espíritus do cristianismo máis tarde. Ahora, a festa, tal como a temos hoxe, esta é moi tardía, é casi, diríamos, de principios do século XIX. A máis do musgo, elementos naturais como flores, xestas e carrabouxos dan forma ás figuras, elaboradas por grupos escolares, asociacións diversas e mesmo algún participante en solitario. Na actualidade, a festa redúcese a un concurso oficializado no que participan dous tipos de maios. Os xenxebres teñen forma cónica ou piramidal, mentes que os artísticos son representacións figurativas de motivos diversos. A festa comenzou sendo o maio enxebre. E o maio enxebre que era? O maio enxebre era a representación do Penedo do Montalegre. Entón, ali simbolizaban a divinidade, porque a divinidade e o espírito sempre simbolizaron o monte. Entón, fixeron os maios asimilando o Penedo do Montalegre co maio cónico, e despois xa a eso xunguiuse o cruceiro. Pero despois xa, pasado o tempo, entón empezaron a participar marxentes nos maios. E ao participar marxentes nos maios, veu o maio figurativo. Pero eses maios son tamén moi recentes e non son a alma do maio auténtico. O maio auténtico é o maio enxebre e o maio enxebre é este maio que está aquí detrás de min, o maio piramidal. Os veciños do barrio de Rabo de Galo acudiron á festa con dous maios artísticos. Un de gran tamaño e outro máis pequeno para concursar na categoría infantil. A minuciosidade de ambas esculturas precisou un arduo traballo. O día anterior á festa, nunha casa de Rabo de Galo, ultímase o maio grande, que este ano representa a Sega e a Maya. Puri é a alma da festa neste barrio. Xunta Nelsa, leva semanas construindo o armazón de madeira sobre o que agora cose o musgo. Pois eu había uns señores, eran tres irmãos, e sempre o facían, animaban ao pueblo enseguida a facelo. Os rapaces desde pequenos tuveron moita ilusión de facelo, entón este ano eu non iría facer, animaronme eles a facelo e pois. Puri ensina a facer os maios á xente nova do barrio, agrupada nunha asociación xuvenil da que forman parte Marcos e Andrés. Bueno, isto é un entretenimento, é unha tradición, vai de pais a fillos, entra xo gusanillo de pequeno, e sigo facendo toda a vida. Gusta, é algo que gusta moito. É algo artístico, hai que ter algo de imaginación. Xa de rapaces, os nosos pais mandámonos polo musgo, o monte e polas xestas. E agora facémonos nos case todos. Mentre se ultima o maio, María e os cativos do barrio repartíronse polos centros comerciais da cidade. Aquí venden as coplas que o día seguinte cantarán no concurso. O día da festa, o xurado vai examinando os maios, o tempo que os grupos ou solistas cantan as coplas compostas para a ocasión. A cita non falta Luís, bello mestre ourensán, que garda unha memoria tan histórica como ilustrada desta festa. Todos pousaban o maio que recorría toda a ciudad, nada de poñer nun punto como se fai agora. Recorrían toda a ciudad
porque había que mundir os bolsillos dos habitantes, vendendo coplas, que era o que se lle ganaba ao conto. E despois paraba o maio, de vez en cando, cada tantos metros, paraba o maio, metíase un dos maieiros por debaixo do maio e cantaba unha das estrofas do maio, da copla, vaya. Cantaba, e cada estrofa iba sendo repetida polos de fora. Ao acabar, pois pasaban a gorra, trataban de vender as coplas, e ao facer o arqueo ao final do día, pois se ganaban dúas ou tres pesetas, xa ganaban o día. Se podían estrenar unhas alparagatas, carai, de esparto, ou de goma, ou piso de goma ou de esparto, xa non era pouco. E despois, a leña, se algún lhe interesaba, pois mira, se non, polo visto, pero eso xa non o acordo, polo visto había tamén o costume de ilos botar, ao acabarse a festa, de ilos tirar desde a Ponte Vella en baixo. O institucionalizarse a cultura popular perde naturalidade, pero os mozos seguen a interesarse por ela, e aínda teñen a quen imitar a hora de vivir a festa dos maios. Había en Ourense, había un home que chamaban o Picha Gris. O Picha Gris tiña os dedos así un pouco entangarañados, pero tocaba o acordeón. E estaba ou casado ou arrimado, máis ben sería casado, porque daquelas estuou con estas modas non as sabía moito, moito, algo sí. Pero estaba casado coa Ramona, e ela tocaba a pandeireta, e paraban polas rúas, polas plazuelas, e tocaban sempre a garda dunha esmola, dunha limosna. E despois tamén iban tocar aos sitios onde o amor se carnaliza, para que a xente se alegrase, e que, en fin, que o pasasen ben. E entonces era o Picha Gris e a Ramona, e entonces cantaban unha copla que decía: este maio novo que veu de Madrid é da Ramona e máis do Picha Gris. Este maio novo que veu de Barcelona é do Picha Gris e máis da Ramona. Ignacio Basallo é home de cidade, da cidade de Ourense. Pero Cambeo é a vila da súa infancia, a vila do pai a que acudía as fins de semana e que aínda conserva parte do seu tipismo. Os elementos rurais que agora non son máis ca un vestixo do pasado, para Basallo foron e seguen a ser referencias sobre as que asentala a súa carreira escultórica. Airas, cabaceiros, palleiras, son elementos da paisaxe rural que Ignacio documenta como un explorador do seu propio mundo. Este pobo que Cambeo, podo decir del que quizás é donde eu collín inconscientemente as primeiras referencias da miña maneira de traballar a escultura, cando tampouco tiña eu conciencia de que iba a dedicarme a isto. Faltan cousas que non son obxetos, que eran, por exemplo, os animais, as vacas, isto faltan. É dicir, ahora vense gatos, cas, a veces escoita un tractor ao longe, é dicir, xa todo se convirte en recordar cousas pasadas, xa non é o presente, sempre é o pasado. A fotografía é algo máis ca unha afección, é un elemento a ter en conta na arte de Basallo. Estamos outra vez a falar de min, pero no caso da preocupación que teño pola escultura é máis a fotografía. Realmente a fotografía e a escultura, a pesar de que haxa xente que o descoñeza, van parellas, é dicir, empecé a facer escultura e sentín a necesidade de poder ter imaxes de cada unha das pezas, incluso todos os concursos nos que participei, becas e tal, sempre lle metía bastante documentación, entón ao final foi como unha ferramenta máis complementaria.
O estudio de Ignacio, agochado no barrio ourensán do Couto, é unha sorte de laboratorio artístico. Unha manchea de maquetas de pezas e obra final semellan buscar cada en seu oco no tempo e lugar do escultor. O igual que a cámara fotográfica, os apuntes e os diminutos cadernos de notas son outra ferramenta inseparable do artista. Teño que reconocer que o arte non é unha cousa útil, pesar de que se lle poda dar un valor, pero non é unha cousa funcional, é dicir, non é unha cousa que teña que pode desempeñar un apoio sensitivo, eso que chaman, como pode ser a música, para un tipo de sentidos que teñen que ser apreciados por unha persoa que poña interés, así de simple. Pero non é unha cousa útil, é dicir, non é funcional. Entón, moitas veces, as referencias que eu podo tomar son puramente anecdóticas. É dicir, se unha persoa non é receptiva a ese discurso que eu lle poño, pois entón non temos nada que facer. Despois do traballo de campo e o de laboratorio, chega o momento da dura loita corpo a corpo cos materiais. Muda o campo de batalla. Unha bella fábrica no barrio ourensán do 21. Que non me invadan as miñas propias cosas anteriores, é dicir, que o meu pasado non se me meta, é dicir, que non me afogue o presente, que iso é o quizás o peor, é dicir, ter un almacén en lugar de un estudio, cosas desas son as que me preocupan máis, porque ao final o teu pasado non te deixa desenvolver o teu futuro, o presente e o futuro. E a min este momento é o que me preocupa máis. Por min, mañá collía e mandaba a alguén que non fose eu que me tirase todo o que teño en todos os sitios e empezaría de cero. Cando remata o proceso creativo, a madeira, a corda, os metais, nacen a unha segunda vida. Reencárnanse na singular contribución de Ignacio Basallo á arte contemporánea de Galicia. Folk tardou un pouco en chegar a Ourense. Pero ao fin, en 1997, inaugurábase o primeiro pub especializado neste tipo de música, o Miudiño. A idea surdiu de o meu socio e eu, que gustanos o tema, a música. Basicamente, o rollo é que queríamos ter un local que fora un pouco diferente, nada máis, que non se asimilar a ningún outro, sin que por eso non se note que teña unha copia de un outro local galego. Aínda que o Miudiño mantén os muros de pedra e a madeira que caracterizan este tipo de locais, a influencia irlandesa chega con forza a este punto da cidade bella de Ourense. A sala interior abunda en recunchos íntimos e cómodos con grandes butacas. Se cadra por ese carácter calmo e sosegado, o Miudiño é o local favorito dos ourensáns para a primeira copa. Todos estes elementos dan unha grande unidade á decoración. Por iso permitíronse pequenas licencias. Non é sinxelo atopar dúas cadeiras iguais no Miudiño. E o mesmo acontece coas mesas, os tecidos das cortinas ou os tapizados. Tanta variedade crea unha atmósfera desenfadada e natural. A outra seña de identidade do Miudiño é a música. Aquí só hai sitio pro folk. A mesma liña seguen os concertos que se celebran no pub. Pero bueno, metemos un pouco de todo, desde un grupo mariachi hasta unos escoceses. Metemos unas pandereteiras, de todo, un pouco de todo. Non importa que os grupos galegos sexan minoría entre as actuacións organizadas no Miudiño. O nome do local compensa esta situación. Tiñamos moitas influencias de outros locales deste tipo de ambiente, de música. Entón, pois, para abandonar un pouco a idea da surdiu a historia da canción, dunha cena, dunhas copas, saiu o nome do Miudiño. Detalles como a esta esquina da barra, co zócalo de libros ou empapelado con revistas antigas, serven de contrapunto ao nome máis enxebre que se pode imaginar.